Ola boas, estamos aquí na provincia de Pontevedra, na comarca do Deza, en San Pedro do Losón. Vamos facer aquí unha pequena investigación, por así dicirlo. Vamos cas primeiras partes, que é unhas pedras mamos, non, son pedras, parece que estuveran colocadas, ou unha delas foi colocadas por persoas, non pode ser así. Bueno, pasamos todo por aquí. Esta é como se fora unha lousa, ou exactamente foi unha lousa. Cando veron aquí a facer deforestación, por así decirlo, cortar a leña. Onde se ahora mesmo estamos, hai outra pedra. Aquí encontranse máis hacia atrás, que é como son especies delgadas. Esta ten unha pequena marca que xa a buscar eu aquí no framurato feito a man, así. Aí xa damos sacao. Aí está. Aquí encontramos a pedra. Aquí hai outra. Pois vamos ir agora a parte importante. Aquí hai outra especie de lousa. Aquí unha cañota rompeu. Aquí encontrase bastantes pedras así finiñas. Aquí encontrase máis, xa máis grosa. Aquí hai máis. Si, aquí hai outra. Están todas colocadas en círculo, nunha zona alta, e teñen todo terra ao redor. Aquí hai unha pequena lousa fracturada. Sí. Aquí outra rocha. Esta é unha das pedras das grandes, a ver se será visto desde o alto. Así. E agora vamos ao que é a parte boa. Como se pode observar, a pedra está colocada encima de dúas pedras máis largas e cuadradas, por así decirlo. A mí non me parece que isto fora colocado naturalmente. Sí, aquí hai máis. Aquí se encontra outra especie de lousa. Sí. Xunto a esta. Ahora vamos hacia adentro, na outra parte. Esta é outra das pedras vista desde a parte de arriba. Aquí estamos no que é o centro. Aquí hai outra lousa, máis encortada. Aquí, que é unha pedra das grandes. A ver se dá visto da parte superior. Esperamos que non rompa a cañota.
Estamos encima da pedra. Como ven, a accesibilidade é casi nula. Estamos xa. Bueno, pois estas son as vistas xenerais do que lle quería enseñar a vostede, profesor Secho. Graciñas por mirar este vídeo e pola súa atención. Grazas.